Día 1, toca deixar casiña para cruzar o océano e ir a Cancún, onde só faremos noite, porque non ten nada que ver. Día 2, iremos a Valladolid, un pobo mexicano a rabiar que ten un montón de cousillas interesantes, sendo pouco turístico e perfecto para aproveitar a gastronomía e bañarse nos seus cenotes, que ten un montón e son xeniais. Día 3, estamos no Chichén Itzá, que este recinto no que nos atopamos agora mesmo é unha das sete maravillas do mundo. En concreto, atrás é que temos a pirámide do Kukulcán, que é un dos monumentos máis icónicos dos mayas. E non vou comentar nada máis sobre este lugar, porque realmente véndese só. Día 4 e aproveitamos para relaxarnos en cenotes e cambiar o asentamento, para estar preparados para o día seguinte. Día 5 visitamos Cobá, unhas pirámides mayas que sí se poden escalar, entón, dende o máis alto, podes ver que están situadas no medio da selva e as vistas son impresionantes, realmente impresionantes. Bon día, día 6 estamos en Mullil. En concreto, todo isto que vedes ao alrededor é a reserva de Siancán. Aquí hai unhas ruínas e, bueno, é unha reserva da biosfera, o sea que moita vegetación e moitos animais. Sendo día 6, estamos nas ruínas de Tulum, que son as únicas ruínas mayas que están xusto enfrente do mar. Ahora vémolas desde aquí. Iba a decir que aquí vamos las ver desde o mar, pero realmente non le veía a cámara, así que vos vou deixar aquí unha foto. E bueno, presento-vos tamén a palmera borracha. Día 7, estamos en Akumal, que é unha das mellores praias para nadar con tortugas mariñas. Día 8 estamos en Xcaret, que era un asentamento prehispánico. Actualmente é un parque da natureza, sería complicado de explicar. Fanse diversas actividades, hai animais, hai un espectáculo nocturno espectacular. Patrimonio mundial. Patrimonio mundial, un espectáculo. Patrimonio mundial inmaterial. Patrimonio mundial intangible ou inmaterial. Realmente impresionante, vou deixar unha serie de vídeos, pero realmente é unha experiencia que hai que vivir. Vai ser a segunda vez que estei aquí, estou morrendo de ganas por empezar o día. Seguimos recorrendo e redescubrindo Xcaret, e en concreto agora mesmo estamos no aviario. Son bonitas, verdade? Estámonos flipando con estas parabólicas, porque temos aquí esta e hai outra que son frente, que é onde estamos nos pais. Escóitase perfectamente falando nun tono baixo. O sea, impresionante. Atopámonos nun mariposario e aquí as bolboretas están voando todo o cacho. É bastante impresionante o simple feito de camiñar envolto entre tantas bolboretas de tantas cores diferentes e, sobre todo, destes tamaños tan grandes. Teño unha manía un tanto estrana é visitar cemiterios. É algo que realmente me gusta, porque a morte é algo que me motiva, entón está todo un pouco relacionado. Sin lugar a dúbidas, un dos máis emocionantes que visitei nunca é este, o de Xcaret. Y esto no es nada, bueno, ahora sí porque estamos aquí. Estamos en un restaurante, o sea, es que todas las playas son privadas. Día 9, y no sé si me escuchades, pero estamos en nuestra última parada, que es Isla Mujeres, que es una isla frente a Cancún. Eso está encadrado un día horroroso. Y el primer día en el que puedes plantearte poner una chaqueta. E non sei se me escoitades nada, así que vamos falar dende casa. Sinceramente, esta última parada é a única que non vos recomendo. Espero que o resto todo vos sirvan como guía por se decidides ir visitar a Riviera Maya.